Garantía, unión, alegría, lección, día, amor, decisión, evolución. Igualdade non é un conto, é un respeto, un aprecio entre persoas. Va unha vida de fermosa e máis leal realidade, porque todos temos un direito, vivir. A poeta taboadesa Ana Vila introducía así unha tarde de reivindicación da igualdade de xénero, de celebración da poesía de Rosalía e de homenaxe ao teatro, que tivo lugar onte na Casa da Xuventude de Chantada. O grupo Argalleiras, teatro amateur chantadino dirixido por Paqui Abeledo, ofreceu unha pequena montaxe de contos en prol da igualdade. Tamén colaborou o equipo e os usuarios deste centro e da súa aula de teatro e o Centro de Información á Muller de Chantada. Unha tarde para a reflexión e con moito dato. Boa tarde, amigos e amigas, compañeiros e compañeiras. Todos e todas escoitamos algunha vez falar da perspectiva de xénero, entendendo ou sen entender do que se trata. Por iso me pregunté, a ver, que é iso da perspectiva de xénero? Doulle voltas, e máis voltas. Penso, busco, rebusco e... ¡Raios! A perspectiva. Punto de vista dende que o que se considera ou se analiza un asunto. Ou seja, unha maneira de ver o asunto. O xénero é o que di a sociedade sobre como debe comportarse cada persoa, según o seu sexo. Polo tanto, a perspectiva de xénero é a análise de como a diferencia sexual se expresa en inequidade de xénero. Ou seja, en desigualdade de xénero, donde o masculino está máis valorado que o femenino. No noso planeta Terra, como vai mostrar moi ben aquí o noso azafato Adolfo, por favor, un aplauso para Adolfo, que... Brazos, moito de agradecer, gracias Adolfo. Pois como vos decía, no noso planeta Terra convivimos 6.800 millóns de persoas. Somos moitísimos para a Terra. Pero sabedes quen son a maioría neste planeta? Vamos a ver logo quen serán. E serán os chineses. Ou serán os europeos. Ou a mellor son os africanos, que vos parece? Que non. No. A maioría dos habitantes deste planeta somos mulleres. As mulleres. Somos invisibles. Ai. Somos invisibles. Non. Bueno, tentaremos atopar algunha resposta facendo unha viaxe imaginaria ao longo dos tempos. Ben, fagamos uso da imaginación e retrocedamos ata o Paleolítico. Na era do Paleolítico, ocupaban a Terra uns bichos moi grandes e tamén os nosos antepasados. O Homo erectus, o Homo habilis e o Homo sapiens. Estes antepasados nosos vivían como nómadas, da caza e a recolección do que lles ofrecía a natureza. Tiñan unha economía que chamamos de subsistencia. O importante era subsistir, sobrevivir. E nese xeito de vida, todos e todas se ocupaban de todo. Entón, os roles e as tarefas cotiás eran realizadas tanto por homes como por mulleres. Non se facían distincións. E as mulleres participaban na toma de decisións do grupo. Verdade? Pois sí. Sí. Nesa era, o máis importante era a supervivencia. E, polo tanto, todas as tarefas relacionadas coa reproducción e o cuidado
tiña moi grande prestixo. Chegou a práctica da agricultura e gandería. E así pasouse a unha economía de subsistencia e a unha economía productiva. E así, según a perspectiva do home, as mulleres pasan a ser como os demais, bens intercambiables e reproductoras de modernidade. Despois chegaría outra revolución, a revolución capitalista. E con ela aparecería a economía de mercado, e o Homo economicus, que consolidarían tristemente para nosas mulleres a lexitimación do sistema patriarcal. Pois ben, este sistema económico, capitalista e patriarcal únicamente está ao servicio dos intereses do Homo economicus. É dicir, está ao servicio dos intereses dun pequenísimo porcentaxe da poboación mundial.